Claudia era teu pai. Que lle dixeches? O mínimo posible. Ainda así foi demasiado. A ver, ti non te preocupes. Meu pai non vai perder a cabeza por isto. Xa, con tal de que non perdeu a miña. Estás ben? Non foi nada. Sigo estando guapo. Se ainda tes gana de facer broma é que moi mal non estás. Anda, deixa que che miro o golpe. Non podo creer que Emilio fixese algo así. Non é propio del. Debeume tomar por un saco de boxeo, porque non deixe de mallarme. E non será que provocas? O comentario sobre Claudia non foi moi apropiado. A ti que máis se ten todo isto? Non sei por que te preocupas por min agora. Preocúpome porque te quero. Pois non o digas diante de Emilio, que é capaz de zoscarme outra vez. Que parvo. Vinte crecer. É normal que che teña cariño. Eu non te odio, Eva. Grazas. A ver, xa sabe lo que quero dicir, pero vin moi fodido a Toño pola tua culpa. Xa, doiche o teu irmán. É normal. Gústache Claudia? Non a podo quitar da cabeza. Pero está sendo moi difícil falar con ela. É iso. Xa, non me digas máis, Leonor. Se cadra podoche axudar niso. Aínda que eso sexa por darlle nos dentes á miña sogra. A ti o que che gusta é levar a contraria. Xa, gustasme máis ti. Tes un perigo... Non máis que a tua familia. Seguro que non te apelidas Capuleto. Non me digas máis. E ti és Alberto Montesco. Dime cal é a tua fiestra trepo para verte. Entra pola porta do servizo, Romeo, que é menos perigoso. Terei alguén pendente. Tanta gana tiñas de verme e agora que? Non dis nin palabra. Ás veces as palabras sobran.